Hoxe celebrase en todo o planeta o Día Mundial contra o Cancro de Mama e a fachada do edificio da Deputación Provincial loce xa o seu emblema rosa a espera de tinguir toda a súa portada con esta cor reivindicativa. Unha data que serve de recordatorio do compromiso da sociedade contra o tumor máis frecuente entre as mulleres occidentais e do que o pasado ano se diagnosticaron máis de 33.300 casos en España, 2.100 en Galicia e 279 casos soamente na provincia de Lugo. Mantener la sensibilidad que se despertó a partir de los años 70, mantener ese ánimo de toda la sociedad, ese apoyo, ese impulso, esa fuerza, eso estamos con vosotros, eso sacar peito por todos. Todo lo que redunde en beneficio de toda la humanidad me parecen excelentes. Vengan del lado que vengan y las promueva quien las promueva. O cancro de mama non avisa nin respecta idades, pero podemos adiantarnos a reducir o risco de padecelo realizando mamografías e autoexploracións periódicas. E ante calquer duda que teñan, acudir ao equipo de mama. E sobre todo pensar que desto se sale. Non é algo que se acabe o mundo, acabase o mundo nos segundos de incertidumbre, pero despois collemos o tren. E desde que collemos o tren, seguimos para adiante. Hai que facer un chamamento á sociedade para que non deixe de acudir aos seus médicos, para que non deixe de acudir a aquelas citas que teñen, aínda que algunas se viran demoradas por esta situación, para seguir previndo e que aquelas accións que se poidan facer para curar enfermidades pois poidan ser o máis efectivas posibles. Nos últimos 30 anos, grazas aos avances en investigación na loita da enfermidade, as tasas de supervivencia aumentaron ata chegar ao 90%. Un 100% se é diagnosticado nas etapas iniciais, pero hai que seguir. Como di este ano o lema, hai que sacar peito por elas. Hai que sacar peito por elas, hai que sacar peito por nós, hai que seguir na loita, non están solas. Sabemos o que é, porque ou ben o vivimos en primeira persoa, ou ben temos un familiar directo, e, polo tanto, o que lle traslado eu as mulleres que pensemos un poquinho máis en nós mesmas. O vindeiro domingo, día 25, a Asociación contra o Cancro da provincia de Lugo porá á venda todas as macetas que hoxe conformaban o lazo rosa conmemorativo en todas as portas da muralla da cidade.